O Concello de Noia convoca un curso gratuito de autodefensa para mulleres ante situacións violentas impartido por especialistas da Federación Galega de Loita. Terá lugar os sábados 9 e 16 de novembro de 10 a 2 no Gimnasio do IES Campo de San Alberto. O Concello de Noia, a través do Centro de Información á Muller, organiza un curso gratuito de autodefensa para mulleres ante situacións violentas que será impartido por especialistas da Federación Galega de Loita e pertencentes ás forzas e corpos de seguridade do Estado. As veciñas de Noia interesadas en participar deben anotarse previamente no CIN de Noia, na Rúa do Curro. O curso terá lugar os sábados 9 e 16 de novembro de 10 a 2 no Gimnasio do IES Campo de San Alberto. Durante esas 8 horas, as alumnas aprenderán non só técnicas de autodefensa, senón tamén como reaccionar psicolóxicamente diante de situacións violentas. O curso está organizado pola Concellería de Igualdade que dirixe Marisol Villar, conta coa colaboración da Secretaría Xeral de Igualdade do Ministerio de Presidencia e Relacións coas Cortes e Igualdade da Federación Galega de Loita e da Academia Galega de Seguridade Pública.